Os días son eleccións municipais e europeas. Nas municipais xogámonos volver a aqueles concellos rancios dos recortes da corrupción, dos alcaldes condenados por corrupción, ou pola contra ratificar e avanzar en concellos verdadeiramente progresistas que puxeron políticas completamente diferentes ao servicio da xustiza social, da xente que máis o necesitaba, e ao mesmo tempo que ofreceron modelos de cidade moderna, modelos de cidade accesible, sustentable, con oportunidades. E iso é o que temos que decidir hoxe nas municipais, pois un chamamento a toda a cidadanía a que non se quede na casa, que participe e que pense en quen lle ofrece esa mellor alternativa de progreso para a súa cidade e para a súa vila. Pero son tamén eleccións europeas, e Europa foi a excusa durante estes anos para os recortes nas pensións, para os recortes na sanidade, para os recortes na educación, para impedirnos producir no sector naval, no sector primario, na pesca, no agro, para negarnos oportunidades laborais e de vida, e polo tanto é o momento tamén de pensar en Europa e polo tanto apostar por opcións que defendan os nosos intereses como galegas e galegos, que defendan o emprego, que defendan as oportunidades laborais e tamén o medio ambiente. E polo tanto creo que tamén fronte a ese olvido que houve durante toda a campaña das eleccións europeas é o momento de que todas e todos collemos tamén a papeleta que interesa a defensa dos nosos intereses tamén en Europa. Bueno, eu espero que no día de hoxe moitísima xente colla a papeleta para votar ao Parlamento Europeo. Os labregos e labregas, a xente do mar, a clase traballadora xogámonos moito coas decisións que se toman na Unión Europea, e o Parlamento Europeo forma parte desas institucións que toman decisións. Polo tanto, espero que hoxe todo o mundo, ao mesmo tempo que colle a papeleta para elixir os concelleiros, concelleiras, alcaldes ou alcaldesas, pois que tamén colla a papeleta para decidir quen quere que o represente no Parlamento Europeo.